Bueno, pois eu creo que hoxe é un día importante para a Orquestra Sinfónica de Melide. É un día no que a Deputación Provincial da Coruña nos sentimos especialmente orgullosos de patrocinar esta xira 2006 desta gran orquestra. Unha orquestra que foi inxustamente tratada nos últimos anos e que agora, dende o novo goberno da Deputación Provincial, formado polo Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, quixemos rematar con este esquecemento e con esta falta de atención cara a esta orquestra. Sen dúbida algunha ten un extraordinario mérito que un concello, que unha vila pequena, con menos de 8.000 habitantes, como é o caso de Melide, conte cunha orquestra sinfónica. Dende a Deputación creo que tivemos a necesaria sensibilidade para recoñecer e para valorar 13 anos de intenso traballo, de esforzos e de ilusións. Eu creo que hoxe nace unha relación entre a Orquestra Sinfónica de Melide e a Deputación Provincial que agardamos sexa longa e fructífera, non só para o ben desta Orquestra de Melide, senón tamén para o ben da música do noso país.